a actuación aquí da Contapontos, así que aqueles nenos e nenas que estedes aquí, achegádevos, e os papás tamén. E as aboas. Que pode estar haciendo, además. Está cheguei para qué? E o mellor igual pode ser un neno, unha nena, pode ser unha mamá ou un papá ou unha aboa. A que sí? Bueno. ¿Qué? Bueno, pero vamos a ver. Empezou a escoitar un ruido espantoso, pero tan espantoso, que decidiu poñerse primeiro a escoitar e logo era un ruido así. Pero que pasa, Guille? Mamá, es que mira a miña habitación, porque na miña habitación un monstro que fai pero os monstruos non existen. Vostedes existen. Sí, pois princesa, corre. Agora vai actuar o grupo de pandereteiras Barafunda, que significa alegría, festa, non? Decíame por aí, apuntábame Raquel. Digo porque está ben tamén que os nosos grupos vayan utilizando palabras que están en desuso para facelas tamén populares, non? Como este caso. Ben, a verdade é que na última movilización que tivemos aquí diante do centro cívico falábamos de facer este acto mañán, pero bueno, pensábamos que ia facer un mellor tempo cara ao final de semana e co tema tamén do partido de fútbol da Champions que podía afectar a asistencia. Entón por iso pasamos o acto a hoxe e pode haber algún veciño ou veciña que este un pouco despistado e que pense que o acto era mañán. Ben, decidimos facelo hoxe. En todo caso, antes da última actuación, agradecervos novamente a vosa asistencia, a vosa presenza, decirvos que esta semana, porque se non o mirachedes na prensa, presentamos as alegacións aos orzamentos, na que pedimos concretamente un maior investimento no barrio de Teis por parte do goberno municipal. Falábamos de un investimento de €500.000 que incluía o mantemento da xestión veciñal do centro cívico, €55.000, €250.000 para a mellora da rede de abastecemento debido ás roturas que padecemos no barrio de Teis. Ainda fai poucos días, esta semana concretamente, unha nova rotura na subida a Ponte, e podía ser en calquera outra rúa do barrio, e logo €200.000 para a construción de beirarrúas, porque aínda que pareza mentira, pois ainda hai rúas do barrio de Teis que poden contar con beirarrúas que non contan coa mesma e que non existe. Entón, claro, estamos falando continuamente de humanizacións que nós non cuestionamos, que é importante, pero tamén é fundamental garantir a seguridade dos veciños e das veciñas e que podan transitar por lugares onde non corran perigo. Vou poñer dous exemplos: Foxos ou a Oliveira, non? Que é unha rúa, ademais, que hoxe asume bastante tráfico do barrio de Teis e que polo menos nunha das marxes poderíase construir unha beirarrúa e cos veciños e veciñas que pasan todos os días por aí non corren o perigo de algún día de ser atropelados. Pois para iso pedíamos €200.000. Tamén pedimos xuntanza cos grupos municipais da oposición
Ben, esta semana co tema da campaña queda un pouco pendente para a semana que ven. Agardemos que nos reciban, tanto o BNG como o Partido Popular. O BNG xa nos dixo que sí, do PP ainda non sabemos nada, pero ben, que vamos a continuar. E decirvos tamén en relación co tema do centro cívico que ben, o acto de hoxe, o obxectivo que tiña era facer algo diferente o que eran as manifestacións que levamos xa dende fai 5 semanas, facer algo que demostrara, unha vez máis, facer un acto lúdico como desta tarde, na que demostramos a utilidade que ten este espazo público que disfrutamos aquí e a importancia da asociación. Actividades como contacontos ou como obradoiro aí de globos que están disfrutando os nenos que están aquí presentes e as nenas, son actividades que ao longo do ano organiza a asociación pois en diferentes épocas, no Nadal, no Entroido, no Samaín, etcétera, non? E que organizábamos aquí, queremos seguir organizando, pero é necesario manter a xestión veciñal neste centro, non? A nós están nos costando nestes momentos diñeiro. Eu digo, quero decirlo porque é importante que os veciños e as veciñas os saibades, non? Desde que non renovamos o convenio no mes de outubro, nos manter a nosa presenza física aquí coa contratación do persoal está supoñendo un gasto da Asociación Veciñal de Teis e que por parte do Concello non é xa que non se renove o convenio, que se está permitindo que non sigamos gastando o diñeiro dos veciños e das veciñas porque non é de ningún directivo, sabendo que o mellor non vamos a recuperalo. Porque o alcalde ten unha intencionalidade que é debilitar a asociación, debilitar o movimento veciñal e causarlle un persuizo. Hai mala fe, hai mala actitude por parte, polo tanto, do goberno, porque non hai ningunha actitude de diálogo, de contacto, non? Nos entendemos que isto ten amaño, porque hai un pleno que ten que aprobar os orzamentos e para iso presentamos as alegacións o pasado luns. A nosa idea é continuar coas movilizacións, con actos que podan sair o mellor ou peor da asistencia. É certo que corremos riscos, pero a idea é continuar movilizándonos e por iso xa facemos un chamamento, como tiñamos previsto, ao martes que ven facer unha nova movilización aquí ás 7 da tarde. Agardemos que neste caso a movilización saian dignas como saíron as últimas e en todo caso aí tamén valoraremos que facer no futuro. A idea, reitero, é seguir defendendo a xestión veciñal do centro cívico e ao mesmo tempo seguir reivindicando o maior investimento do Concello de Vigo no barrio de Teis, non? Ainda que o alcalde di que isto está moi ben atendido, tamén esta semana, e acabo xa, denunciábamos que xa informáramos aquí nunha asamblea o estado de abandono, a falta de mantemento que ten o paseo marítimo e o parque público da Tea, non? Parque público, hai que decirlo, que foi construído pola Xunta, que non hai ningún mantemento, non hai unha soa papeleira, a vegetación abunda por ali, por calquera esquina, parece que en vez dun paseo estar no medio do monte, e denunciábamos outro día cun acto simbólico que recolleu a prensa bastante ben, pois esa denuncia da asociación. Porque tan importante é a creación de infraestructuras, de paseos, de parques, pero ao mesmo tempo é importante o mantemento dos mesmos, para que os podamos disfrutar, porque eu se fago un parque e logo non me preocupo de limpalo, de cortar a vegetación, de mantelo limpo, de regalo, etc., pois iso deterioras. Entón, tan importante como crear infraestructuras ou espazos públicos é o mantemento. E aquí parece que hai moita disposición a inauguración, a quitarse fotos e logo dá igual que se manteña, que sexa o estado de conservación. A nós non nos dá igual, para iso pagamos unhos impostos, para iso hai unhas empresas que deberán de ser municipais, pero que son concesionarias, que se teñen que encargar do mantemento, e temos que ser unha vez máis unha asociación como a de Teis que este denunciando estas cousas, non? Eu acabo con que o cívico é de Teis e nos usamos, nos gestionamos, levamos aquí 12 anos, vamos a continuar e agora vamos a acabar coa actuación de Vara Funda e agardar por vos o martes aquí a 7. Grazas. Dos baños na Tea, que sei que hai unha campaña, non é algo que promoveramos nós, pero nós obviamente apoiamos, non sei quen promoveu, que están recollendo por algúns locais do barrio para pedir unhos baños na Tea. Sobre iso quero decir un apuntamento. A asociación xa pediu reiteradamente eses baños, porque cando se inaugurou ese parque público onde estaba a panadería, que era o primeiro edificio, se vides que está a man esquerda, que está ali un edificio de planta baixa, aquilo era a panadería.
na tea, antiga tea, aí ia destinado unha cafetería e os baños aí. Ese no proxecto cando se inaugurou ese parque público. Entón, non se lle reiteramos a Xunta que ten que haber unhos baños na tea. Pero ben, en todo caso, se hai unhos veciños que tomaron a iniciativa de recoñer sinaturas para pedir eses baños, benvido sexa esa iniciativa e nos apoiámola no que sexa necesario. Non sei quenes son os veciños e veciñas que tiveron esa idea, é unha boa iniciativa e en todo caso, bueno, decir que a asociación apoia esa petición. Na esquina, Bueno, que están aí no patín. na esquina que vende as joyas de juego, que hai un chaval que se levou uns folletos para que firmáramos. Por iso, hai unhas follas de recollida de sinaturas polo barrio. En todo caso, dicer que a asociación xa fixo xestión no seu día e que apoiamos esa iniciativa como calquera outra que haxa no barrio. Nada máis.